facer un servilletero de Nadal. Para iso necesitamos un tubo de papel higiénico, xa o pintaremos de vermello, un cachiño de cartolina negra, outra amarela, unha servilleta, un tenedor, un coitelo, tesoiras, pegamento e lápis. Collemos o tubo e aplastámoslo. Unha vez aplastado, facemos aquí como dúas marcas, unha aquí e outra aquí. Son como dous círculos que cortaremos. Quedaría así. Ahora pegamos cartulina como se fuera un cinturón, ahora imos pegando o cinto e collemos o cachiño de cartulina amarilla para facer como se fuera a servilleta. Quedaría así. Collemos unha servilleta e doblamos. Colocarémola por dentro do tubo e dentro poñemos o coitelo e o tenedor. E quedaríanos así. Bo Nadal!